Agora, o directo. Boas noites, Ortigueira. Xa estamos aquí, como outro ano máis. Como cada ano, acudimos á chamada de Centeás para compartir a nosa música con todos vós, tanto a xente do pobo como os milleiros de folkis que vides de todo o mundo. Este ano traemos un espectáculo cheo de sorpresas e novidades, de moita emoción. Polo tanto, vamos deixar dar paso ao máis importante que é o que facemos, a nosa música. Acabamos de interpretar a Marcha do Porto, composta por o noso gaiteiro máis ilustre, Alberto Gómez, Pato, para os da casa. E agora vamos tocar unha serie de pezas tradicionais. Entonces, nada, simplemente preparados torreiros, a bailar e a disfrutar.
Muchas gracias. Bueno, antes de presentar a siguientes colaboradores, que este ano traemos... A verdad que ano traemos máis, vais nos quedar o escenario corto, non? Bueno, xa están entrando. Simplemente é a asociación desde Xove, Saíñas, que este ano colaboran con nós. Pido un forte aplauso para eles. Na segunda das pezas que tocaremos, tamén quero presentar, ahora non se van ver, pero as podes ver despois, as novas incorporacións deste ano da nosa Escola de Gaitas. Peza importante que cada ano a xente nova da vila inicia para que os máis vellos nos vayamos retirando, como fixemos cos que estaban antes, que agora están moitos por aí abaixo. Entón tamén pido un aplauso para Yaiza, Daniela e Irene, por favor.
Un aplauso para esos bailadores. Bueno, seguimos presentando máis plantilla. Para o seguinte tema, vamos chamar a un colaborador habitual noso, que vos sonará que ten un instrumento para algúns un pouco peculiar, pero este ano trae un reforzo de luxo. A trompa galega, por favor, un aplauso para Francis Oliveira e Ramón do Pico. Veña.
Bueno, como vamos entrando poquinho a poquinho en calor, vamos a aumentar un poquinho aquí a intensidade para que saltedes un pouco máis. Vamos convidar outra tamén xa habitual, que estuvo con nos ano pasado, pero xa é unha máis da nosa familia, a zanfona Manu Fraguela. E outro artista que debuta este ano con nós, o saxofón Álvaro Fernández.
Bueno, xa se presentou solo, pero vou volo presentar eu. Este ano debuta con nós un gran amigo que gracias a festivais como este conocémonos dende fai moitos anos, que estas experiencias que todos conocedes de música en diferentes lugares, pois dende o Caracas, a playa, calquera lugar de Ortigueira, fan que se creen os amizades e uns vínculos para toda a vida. Este é un claro exemplo. Con todos vos, Luís Cortizas. Tamén queremos presentar para o seguinte tema pois un gran amigo de Luís, tamén conocémolo de fai moitos anos, a Pedro Díaz, a guitarra. E nada, para o seguinte tema pois queremos contar ca vosa axuda, como di o lema deste ano do festival, queremos escoitar as estrelas. Así que vos pedimos que, por favor, prendades as linternas dos móviles, que abrades as vosas mentes, os vos corazóns e disfrutedes da seguinte experiencia.
Grazas, Ortigueira, por este momento único. Teño a pel de galiña. Con toda a dor do corazón, vamos tocar a última peza. Despois xa negociamos. De momento vai a última. Nada, foi un placer enorme. Ahora pido simplemente porque levamos xente moi noviña, moitas semanas e meses de duro traballo, polo que pido un aplauso, por favor, para todos os membros da Escola de Gaitas polo seu traballo no festival, tanto musical como fora do escenario. Sin máis, que disfrutedes moito, que a semana aínda queda, algún faiselle larga, pero disfrutade o que queda, e vémonos ano que ven. Hasta logo, Ortigueira!
Moitas gracias a todos. Xente que estades no festival disfrutando. Foi un placer tocar para vos, como todos os anos.